Sempre dixemos que nós cumprimos a lei e os requerimentos do goberno, nos gusten ou non, e se non nos gustan temos o camiño do recurso. Digo porque, en fin, ao mellor o goberno central espera outra cousa da Xunta de Galicia. Por suposto que non, onte, dentro do prazo establecido, fixemos a notificación, e a notificación o que acredita é o que vimos adiantando, que a día de hoxe, cos menores que están no sistema de protección de Galicia, as prazas xa están sobrecubertas, estamos ao 108%. Polo tanto, se huber unha ampliación, e moito máis ampliación que se nos anuncia, antes de poder levala a cabo, lóxicamente, haberá que ver o que imos facer con eses menores porque, volvo a decir, son menores, non é simplemente sacalos de encima dunha comunidade autónoma para donde hai saturación, e eu recoñezo, para mandala a outra e simplemente repartir o problema sin solucionalo. Sempre demostramos, de feito, a día de hoxe son 273 menores non acompañados os que están xa no sistema de protección en Galicia, dun total de máis 900, de 900 menores, perdón, que están no sistema de protección xeral. Polo tanto, xa os acollimos e estamos dando o tratamento que merecen e o que teñen dereito. E si se pretende, desde logo nós o pretendemos, seguir facendo, é necesario financiamento, planificación, se mo permiten, sentidiño para poder telos axeitadamente.